Mirando cara ao sol, deslúmbranme as súas gaiolas. Pero aínda así, noto a presenza duns novos seres que habitan no planeta máis pequeno do sistema solar, Mercurio. Leva nome dun deus romano que era o mensaxeiro dos outros deuses. Podemos dicir que era o carteiro real. Os seus habitantes pasan moita calor, porque poden chegar ás 427 graus. Por iso, lles ferve o cerebro. E tamén moito frío, pois as baixas temperaturas rondan os 173 graus baixo cero. Por iso, se lles conxelan os pés. Aí veñen coa cara quente e o corpo xeado. Con esas temperaturas tan raras, non me extraña que estean un pouco endurados.